Benvidas e benvidos ao Museo a Porta Pechada. Hoxe quero falarvos dun cabaleiro, cuxo sepulcro podedes visitar no primeiro andar do sexto edificio. Falamos de Suero ou Sueiro Gómez de Soutomaior, señor de Lantaño e Rianxo, pertencente a unha das familias máis importantes da época medieval en Galicia, e ademais foi protagonista e participante nos principais conflictos que tivemos na convulsa Galicia da segunda metade do século XV. Por exemplo, xunto ao seu curmán Pedro Madruga, participou na loita polo dominio da vila de Pontevedra contra o arcebispo Fonseca. Como tantos outros nobres, Suero decidiu que o lugar para o seu derradeiro descanso sería o interior dunha igrexa. Neste caso, sería a igrexa do convento de San Domingos de Pontevedra. Alí xa estaban enterrados os seus avós e os seus pais, e parece que foi precisamente pola falta de espacio dentro desa capela de Santo Tomás polo que Suero non puido ser enterrado dentro, senón que tivo que facelo o seu carón, no muro sur da igrexa. O que temos agora mesmo no museo son tres dos elementos que conformaban a sepultura deste cabaleiro. O primeiro deles é o arcosolio. Como podedes comprobar, non temos aquí o original, senón que se trata dunha réplica. Se queredes visitar o original, podedes acudir ás ruínas de San Domingos e alí contemplar todas as figuras que percorren este arco. En total, son sete figuras de santos, un Cristo que aparece na clave e dous apóstoles nas xambas. Como curiosidade, podemos indicar que dous dos santos que aparecen representados no arcosolio, Santo Tomás e Santa Catalina, debían ser santos de especial devoción para Suero ou para a súa familia, xa que no seu testamento, que tamén conservamos no Museo de Pontevedra, deixa dúas misas na súa honra. O segundo elemento que podemos observar do sepulcro de Suero é a tapa, o xacente ou a efixie na que aparece el representado. Vemos que está deitado sobre unha superficie lisa, repolla a súa cabeza sobre dúas almofadas decoradas con luxosos borlóns. En canto ao seu rostro, é bastante realista e transmite unha sensación de serenidade, como se estivese tendo un bonito soño. Os seus ollos aparecen algo vidrosos. Vemos tamén un lene sorriso, coñecido como sorriso bobo. Ademais, aparece representado coa súa armadura de cabaleiro e entre as súas mans suxeita unha longa espada que lle chega ata os pés. Ademais da representación de Suero, temos tamén unha inscripción ou un epitafio, que aínda que non se conserva na súa totalidade, podemos reconstruir a partir de outros epitafios, porque seguían fórmulas sempre parecidas. E poría, en estas letras góticas tan coidadas que podemos apreciar, algo así como aquí xace Suero Gómez de Soutomaior, que faleceu, e a inscripción remata precisamente aí. O resto da superficie aparece lisa. Que pasa? Por que non aparece a data da morte de Suero? Porque este tipo de monumentos se encargábanse durante a vida da persoa e tiñan que ser completados cando morrera. Parece ser que cando morreu o pobre Suero, cara 1486, aínda que non está de todo claro, ninguén lembrou que tiña que completar esa inscripción. O terceiro elemento que podemos observar do sepulcro de Suero é o frontal do sepulcro. Ten unha historia curiosa, é que estivo desaparecido durante moitos anos. Foi localizado durante unhas obras na pontevedresa Praza do Teucro. Ao levantar esa gran lousa, decatáronse de que pola outra cara que quedaba oculta había tres escudos. E enseguida, ao identificalos, souberon que se trataban dos escudos propios de Suero. Cada un deles representa a unha familia ou a unha linaxe. Este que temos aquí, o meu carón, representa cos seus cinco lises os Maldonado. O que temos no centro, con ese xaquelado tan característico e que podemos atopar en moitísimos edificios de Galicia e de Pontevedra, representa o Soutomaior. E por último, o que temos ali con esa media lúa cara baixo, representa os Maté de Lúa, que sería a familia da súa nai, maior de Mendoza. En
xeral, o sepulcro de Suero é moi novidoso, porque non atopamos algúns elementos que sí que son típicos en case todos os sepulcros destes séculos. E que, por exemplo, o carón da cabeza do defunto soe aparecer un anxo axeonllado, e aos seus pés aparece un can deitado. E aquí non vemos, por exemplo, ningún deses dous elementos. A superficie sobre a que aparece deitado o defunto soe representarse con moitos pliegues. Sen embargo, aquí, como xa comentei, vemos unha superficie lisa. Este tipo de sepulcro xa nos adianta os que se farán a partir do século XVI e do Renacemento. Se queredes visitar a Suero, xa sabedes, vinde o primeiro andar do sexto edificio.